Hoxe, 18 de decembro, temos unha efeméride que nos leva ao 1987. Hai 36 anos saía o primeiro Final Fantasy. Pero un día antes aparecía na Famicom un dos iconos de Capcom. Saúdos de Iago Gordillo. Isto é Un Día Un Xogo. Hoxe poñemos o traxe azul porque imos falar do primeiro Mega Man. Estamos no ano 2000 e pico. Isto é a precisión na que nos fala o xogo que estamos. Os robots conviven cos humanos para axudalos na súa vida diaria e todo isto grazas á labor de Dr. Light. Pero un día os robots aparecen fora de control, incluídos 6 robots humanoides creados polo Dr. Light. Detrás de todo isto está Dr. Willy, o rival de Dr. Light. O robot asistente de Dr. Willy, Rock, ofrécese a ser convertido nun robot de combate para enfrontarse a estes 6 robots humanoides e o Dr. Willy. Esta premisa do xogo. Que se o xogachedes e non vos acaba de soar de todo, non vos preocupedes, xa que isto é porque esta era a historia da versión xaponesa. Estábamos nunha época na que os textos, instruccións e contexto de historia dos xogos variaban bastante no salto do Xapón a terreos americanos e europeos, polo menos en algúns casos. De feito, ese tal Rock é o que coñecemos como Mega Man, que no Xapón era coñecido como Rokuman. A idea era a mesma, pero cambiou un pouco as relacións a autoría dos robots segundo as versións. Había distintas relacións dos autores e demais. Este xogo nace cunha Capcom que viña de ter xa uns anos de facer xogos para arcade e Mega Man é un dos seus primeiros xogos creados exclusivamente para consolas. Foi creado por un equipo de 6 persoas liderado por Keiji Inafune, que tamén foi quen deseñou a personaxe e fixo a portada xaponesa. Nada que ver coa portada que saiu en Estados Unidos, feita en menos dun día e que é xa carne de meme porque é, como decirlo suavemente, espantosa. É un home como bastante adulto dentro dun traxe que case máis amarelo que azul, en fin, moi ridículo todo. De feito, en parte botaron a culpa a esta portada de que o xogo tivese malas ventas en Estados Unidos. Polo menos podemos dicir, polo menos opino que Mega Man pode que sexa un nome máis chulo que Rockman. Aí vogllo dar. E xogalemente, como é o Mega Man? Pois é un xogo de disparos e plataformas de desplazamento lateral con dous detalles bastante interesantes e novedosos na época. O primeiro, contamos cunha selección de nivel. Podíamos escoller en que orde xogamos as 6 primeiras fases, cada unha identificada polo xefe de cada nivel. Cousa novidosa xa que a maioría de xogos, sobre todo no ámbito de plataformas e xogabilidades e mesa arcade, optaban por un transcurso máis lineal. O clásico, despois da fase 1 ven a 2, despois a 3, despois a 4, a 5, a 6. A isto sumaselle que, ao derrotar cada xefe, collíamos a arma deste, de forma que lle copiamos o ataque que empregaba contra nós. Isto, que estaba pouco visto na época, acabou tendo o nome de Mega Manning, pero estaríamos a falar basicamente de copiar poderes, algo no estilo do que fai, por exemplo, Kirby no Super Smash Bros. Ou o concepto que temos da maxia azul nos Final Fantasy. Volvendo aos xefes do Mega Man, cada un deles era débil a algunha das outras armas, así que habería que dar coa ruta máis eficiente para pasar o xogo, na que unha vez pasados estes 6 niveis de orde ao noso gusto, pois xa nos metíamos no castelo de Willy, onde dunha maneira máis lineal teríamos que enfrontarnos outra vez a todos os robots, máis bosses e finalmente contra o Dr. Willy. E xa vos digo que non é tarefa nada fácil e bendito poder salvar partida e rebobinar nas versións actuais, porque a dificultade do xogo na NES era algo demasiado. Seguramente dará para analizar outro momento, pero canto de influencia pode que tuviesen as recreativas na dificultade que chegaban nalgún xogo, sobre todo na xeración de 8-bit e tamén nos comezos do 16-bit. Un pouco un mecanismo para alongar a vida do xogo. Nunha segunda instancia deste tema de dificultade tamén tivo que ver o tema do aluguer de xogos, que a xente cando se comezou a alugar, sobre todo a comezos dos 90, pois videoxogos en sitios como os Blockbuster, pois a idea era que o xogo non fose moi doado para que o rematasen nunha fin de semana. Entón, hai casos de xogos cunha dificultade máis fácil en Xapón, que cando chegaban a Estados Unidos, pois estaban moito máis difíciles, en algún momento
incluso sendo ridículamente máis difíciles, cousa que tamén nos afectou aquí en Europa, xa que chegaban esas versións. Pero non é o caso do Mega Man. O Mega Man é difícil xogues onde o xogues, cousa que cos seguintes xogos de Mega Man foi graduando e nos que o celebramos. O apartado visual do Mega Man era correcto para a época, un deseño con ollos de inimigos que deixa ese sabor xaponés no estilo e que corría de forma correcta na NES. Ainda que aparece esa cousa que vai a tamén máis xogos da época, que é ese desplazamento compartimentado, é unha cousa que agora se sigue usando, por exemplo, moito nos Metroidvania, pero creo que nesta época está máis relacionado cas limitacións da consola para poder facer un desplazamento, sobre todo no que ven sendo no eixo vertical. En horizontal sí que teñamos máis exemplos, como pode ser o clásico Super Mario. En canto á banda sonora que está escoitando é maravillosa, corre a cargo de Manami Matsumae, e que a banda sonora dos Mega Man de NES están entre as máis dinámicas e son das que fan un uso aproveitando o tope as limitacións de tarxeta de son da consola, facendo que as melodías pareza que teñen como máis instrumentos soando dos que hai. Queda na descripción un exemplo con un dos temas do Mega Man 2 que xa vos digo maravilla, o que se fai con tan pouco. Mega Man 1 contou coa súa primeira revisión na Mega Drive, dentro dun remake que incluía Mega Man 2 e Mega Man 3, coñecido como Mega Man The Wily Wars. A partir de aí, pois se recuperan moitas outras veces que nos deixarían na compilación actual a Mega Man Legacy Collection, que moitas veces a podes ver con outras Legacy Collection, que poden incluir outras series paralelas de Mega Man como Mega Man 0, Mega Man X, Mega Man Legends, en fin, que hai todo un mundo aí. Falamos de máis de 50 xogos e aparicións noutras franquías, como tamén poden ser algún xogo de loita de Capcom. Así que unha boa marca para esta personaxe que acaba de facer 36 anos. Así que, parabéns Mega Man. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, podes axudarnos no Patreon, onde a cambio podes botar contidos como vídeo do mes, aparecer nos créditos e máis recompensas. Tamén axuda que nos deixes un like e que te suscribas se estás no YouTube. Mañá, outro xogo.